sardiñas e bacallaos, informámosvos que estaremos co espectáculo Chocolate de Teatro Calavera o 25 de abril ás 6 na Biblioteca Municipal de Verín. Agardámosvos e deixamos un pequeno adianto para ir abrindo boca. Mira, Tomás, tío, que necesitas é facer unha nova receita que podes atopar aquí na biblioteca. Había unha vez unha velliña moi linda, que ademais era india. As mellores plantas de cacao están nunha illa. Nunha illa, na illa de Santo Tomé. Ciguacali era seu pomo e tiña contentas a todas e a todos. Sabedes por qué? Porque lles facía cósigas coa súa pluma. Non, Antón,